Imos aló. Aquí está. Filloas mortais. Sí, Macarróns fulminantes. non está mal. Empanada de setas venenosas. Moi clásico. Pensemos agora algo nicheiriño. Venga. Pastel o arsénico. Unha fecha de cianuro, que veneno do mellor. Un vasiño de petróleo pra lle dar un bo sabor. Voulle botar 2. Unhas pingas de lexía, de cicuta un bo montón. Rabo de serpe picado. E pimento pelexón. Non! Alcohol de 300 graus, augardente a granel, augarras e xudre fresco e 2 cuncas de fel. O disto case mellor lle boto 3. Un xarope preparado con tinto ro cabezón, e pra que non saiba mal. Botamos de algo de sal. Non! De matarratos e venenos a apartar, 3 cachiños de laranxa para podelo mesturar. Horror, é mellor que non lle bote deste. Lentes de morcego morto, todiño moi ben revolto, uns chorretes de formol. Un pouquiño máis de alcohol. Non! Sí! Xa sabía eu que che ia gustar. A nosa argallada marcha, o pastel xa feito está, e o coitado número viscos crocodilos irá. Sí! Que irá. Ba ba da ba du bi di bi du ah. Yeah!